documentación para que vostede vexe que o cambio que hubo, aparte se trouxo a pleno, a ordenanza en pesetas e o cambio a euros. Foi o único cambio que se fixo. Están desde esa época. Podo contestar? Non, estou contestando eu as preguntas do pleno anterior. Deixen a cabeza e unha interpretación e as preguntas. Pero bueno, eu creo que esta non ten ninguna interactuación porque é un dato obxectivo constatable. Bueno, eu creo que se vostede non estivera a favor dunha ordenanza municipal non a adecuaría nin a euros, nin a nada. E máis, vostede, a nós, nunha xunta de portavoces, dixo no seu despacho que a Deputación da Coruña lle obligaba a cobrar... Me obligaba a que? A cobrar... No. A Deputación da Coruña, e non lle digo quen, non ten por que ser político, que debéramos adecuar a realidade as ordenanzas. Vale, e que tamén, hombre, que nos iba a meter, pero que falara a miña secretaria de que cando hai unha ordenanza o que hai que facer é aplicada. Porque seguro que para aplicada temos que adaptar a realidade que agora mesmo. Ese é o que pasa. Refireu, a alcaldesa refireu nun pleno que tiña solicitado entrevista con unha diputada provincial de Servicios Sociais, por general. Di que na Diputación os Servicios Sociais éramos... O PSOE. Non, señor. Eu solicitei a entrevista e díxenlle que estivera reunida con ela e que me acompañou unha asociación. Estivemos reunidas ca súa compañeira déixeme acabar, pídole por favor. E dixenlle este mismo, que estive reunida e non foi na Diputación. Ela, contei isto, ela veu a Santiago e díxome que me podía recibir, o sea, que podíamos quedar nun punto en Santiago. E quedamos nun punto en Santiago donde estuvo a asociación Misela e estivo a súa compañera diputada, que é unha persoa nova que se incorporou nesta legislatura. É que teño que volver de... Bueno, estou pendiente dunha reunión cas asociacións e despois volverei a ir. Servicios Sociais, na Deputación da Coruña, non leva o BNG? Non leva o BNG. É o contrario do que di aquí, que a leva o PSOE. É que eu sei que é unha diputada. Vostede non díxeme... Se vostede que ten unha reunión cunha compañeira súa... Sí, pero bueno... Referíndose á diputada que é daqui da comarca, é totalmente falso. A que diputada da comarca? Pois a diputada de Igualdade, da Diputación da Coruña. Pero cal é a diputada de Igualdade? Soledad. É que non é imposible que... Vamos a ver, mire, eu na anterior corporación me sabía os nomes de todos os diputados de memoria. Agora, seime dos que teño Leira e os que teño en relación con eles e que acudo a eles máis frecuentemente por asuntos do noso concello. Vale, se eu tive un erro e lle dixen que esa compañeira, que supoño que vostede non se preguntará, é do PSOE e non é do BNG, pois se iso lle ofender, pídolle disculpas. Pero eu podo ter un error de decirme que son do PSOE e do BNG, que son do mismo grupo de goberno, son do grupo de goberno. Son do grupo de goberno, pero non somos do mismo grupo. Son do grupo de goberno, non teño complexos por estar nese grupo. O grupo de goberno da Diputación, para min, como concello, eu teñome que dirixir ao grupo de goberno da Diputación. E dame igual quen sexa. Que sexa dun signo político ou dun signo político, eu dirixome representante dos veciños de Lousame a un organismo superior, como é a Diputación. E me dá igual que sexa o diputado, eu teño que trasladarlle as peticións que eu debemos. Non creo que haxen iso nada que decir, creo, Pregunta se alguén foi o pasado mércoles á reunión da Mancomunidade representando o Concello. Pide unha xunta de portavoces para tratar o tema. Miren, eu, sin entrar en detalles persoales que solamente competen a miña intimidade, voulle decir que indo camiño de Santiago para outra reunión, eu tive, por circunstancias que non lle interesan a ninguén máis que a miña familia, tiven que chamar inmediatamente a Mancomunidade, a Noia, dicirle que non podía chegar e que non iba a poder ir. Ás 4 da tarde, que eran 4, podía ser 4 menos 10, de vos non me discuta que mentín dicindo que eran as 4 e cuarto e que chamei ás 4 menos 10, non me acordo exactamente a hora,
sobre as 4. A quen chamou o Concello para delegar a miña representación na mancomunidade? A esa hora... Só preguntei se fora... Non, pero que estou dicindo. Pero sei todos os puntos que se trataron aí, porque sei as intervencións que hubo de cada grupo, e na xunta de portavoces, pois, falaremos de eso. Dita vostede ata e mire as intervencións de cada grupo. Algúns sorprenderon. Hai unha pregunta que non a contesto a 5 porque foi tratada hoxe no pleno do transporte escolar. A 6 tampouco porque xa tratamos aquí e non se preocupe que vai ter de todos os concelleiros do grupo de goberno unha invitación para cada acto. A parte así xa sabe que traballamos. Unha pregunta, que está facendo o Concello co tema da instalación da fibra e con que empresas se están traballando para subsanar os puntos negros que temos no Concello? Vamos a ver. Isto xa falei aquí, que firmáramos un convenio, e veo o convenio, a aprobación, veo a resolución, que nos lo mandou a FEGAN, que era para, parte dixen, que había instaladoras grandes de sempre que abandonaron parte dos proxectos e nos deixaron. Non digo a expresión que se me ocurre porque non se pode utilizar. A partir de aí empecé a moverme, Antega, fun a, que tamén o contei aquí, e xa yo dixen, a delegación do goberno, acompañoume, e dixen isto mismo, acompañoume o compañeiro Barreiro, e dixeronme moitas cousas bonitas, pero cousas seguían, e ora firmamos o convenio. Quen está traballando non, promovendo esta instalación, pois que firmamos o convenio, que é Rede Aberta. E logo, iso é a instalación. E até nos comprometemos que se había postes do Concello de luminaria, de luces, que os cedíamos, os compartíamos con eles. Pero tamén o mismo tiña que facer Fenosa e Telefónica. Está vendo algunha cousiña aí. Hoxe, de feito, estuve tratando, dando as miñas queixas, a industria, pero non, eso leva outro departamento, quedamos para o luns. Colocaron en moitísimos sitios. Que os saben os veciños porque veñen aquí, falamos con eles, imos ali, e decimos, e digo, oye, que en Cerquides vos queda unha casa sin servicio. Digo, en Cerquides, como podo decir, en Taña, de outro lado. E, si, non, pero vamos a ir, non se preocupe, vale, volvo a chamar. Así, un a un. Están moitos que estaban pendentes, están cobertos. Logo, a partir de que este eso, cada veciño ten que chamar para que lle instalen na súa casa. Esa información tampouco moitos a teñen. Por exemplo, pasou en Marracín. Había xente que xa tiña na casa fibra e outros que non, porque non sabían cal era o seguinte paso. Uns foronlle por a casa a varias empresas e outros, ao mellor, non estaban na casa, que posiblemente non querían a traballar, e non falaron. Pero digo, chamar a calquera, que cairades. E que vos conectades, pero xa unha cousa particular vosa. Xa tendes a posibilidade de instalarvos. E así todo, traballando con cada un e con todos os sitios onde sabemos que hai ese tipo de problema. Todavía, xa lle informo, de paso que fai esta pregunta, é sobre o do móvil, que ainda temos, os repetidores de Bargo, e o repetidor que se pon no monte de Burzó, pero que dá servicio a Escavia, a unha parte negra da Escavia. Pois están colocados está colocado o repetidor de Burzó, pero falta por colocar o repetidor de Barro. Chamei, os que o instalan me dixeron que estaban esperando que iban a partir deste ano, que se iba a habilitar agora, e tan pronto se habilitaran, que iban a colocalo. Entón, eu estou facendo seguimento continuamente, cada día,
por iso a veces estou tanto tempo aquí e non me chega ainda, sigo pola tarde na miña casa, etc. Con todas esas xestións e moitas máis que non estou enumerando aquí. A ver, outra pregunta. Queres saber se o Concello vai ter algunha reunión cos granxeiros polo tema do cartel do leite? Xa o tivo. Xa lles pasei un modelo para... Pero eles escoitando me contaron outras cousas que ao mellor descoñecía da súa problemática. Xa reclamaron moitos no seu día, pero non estaba esta última resolución do... de que tribunal é? Da Audiencia Nacional, que saleu fai 2 meses ou 3, que non a teño aquí, pero sempre ando con ela. Entonces, unha vez que saiu e que lles dá razón ao sector, pois vamos a facela apoiándonos nesa resolución, nesa sentencia. E algúns deles, non solamente reclamarlle, pois eles me decían que, aínda que había unhas empresas que estaban dentro dese cártel, outras, que non estaban, apoiáronse na mesma teoría para baixar o precio. Entón, eu consultei, quedei en consultalo con sindicatos, con consellerías, etc., para ver se podían facelo tamén aqueles que non estaban no cártel, pero que se sentiron afectados pola decisión do cártel. Eu creo que sí, e todos os que consultei creen que sí. E vámonos a facer, pero eles tiñen de conseguir datos, hai que poñer nese modelo que non nos tiñan. Ao mellor yo todo que digan ao seu xestor que os cubra e pois mandámonos desde o Concello. Vale. Eles pidíronme, que se mandáramos todos xuntos e se podía ser de máis concellos. Non vou a esperar por máis concellos porque non... Non, que creo que é unha cousa bastante grave e que o Concello que se ten que poñer de parte deles como... Pero bueno, sempre estuvemos de parte deles en todas as cousas. Bueno, pide cousas para a xunta de portavoces, que xa lle contestan a xunta de portavoces, e vamos a xestión as lesións dos xogadores. Eu teño coñecemento de que o céspede que necesita ser sustituído porque non hai amortiguación suficiente, que se poden producir lesións, todo iso. O tratei con Cabanetán, lle dixen que a única situación que eu nese momento, as ganas de solucionalo, non pensei no préstamo IGOS e en nada, entón iba a propoñerlle a Consellería facer ese cambio. Falei co outro equipo, incluso veo aquí a reunión e dixo que por ele non había problema. Certo, non? Entón, ao día seguinte puxenme con eso a primeira hora, pero tan pronto vexo xa me dei conta que esta financiación é co préstamo IGOS, que é a 0%. Entón, dixme, chamamos, pois se podíamos cambiar o proxecto para solicitar a mesma cantidade ou incluso menos. Non é menos porque son 210.000 euros ao menos. E dixeronme que non, que estaba concedido con esa finalidade asociado a un proxecto xa presentado, que para o ano seguinte que faláramos. Entón, eso todavía non tiven tempo a trasladarle porque estive con outras reunións e o lunes, mira que a partir do mércoles o farei, porque hasta o mércoles non vou a poder, porque xa teño collidas as tardes, vale? Entón, chamarei a fin de semana e convocarémola para despois, para o xoves seguramente. Sinto que te enteres ti desa noticia antes de nada e miramos que solucións vamos a adoptar, que facemos, se aguantamos un poquinho máis ata facelo no ano que ven, se non podemos aguantar e temos que optar porque hai que cerrar o campo, que é unha decisión, pero se en realidad hai moita xente que se está lesionando, temos que plantexarnos tamén esa... A ver, tendesme que decir vos, vale? Que outra pregunta era con relación a isto? O do cárcel foi tratado. Sí, comentou algo no medio, pero que se me pasou agora. Dos granxeiros, os xogadores, instalación de fibra. Non, hubo outra pregunta que foi para concluir a situación.
Vamos a... unha se me acordou. Está aquí. Isto está. Inventario. A pregunta de hoxe, non? Inventario. Vou contestar a pregunta de hoxe. O inventario está feito. Pero, a ver, somos incapaces administrativamente de todo. Hoxe, por exemplo, tiña que facer a secretaria un expediente dunha expropiación, verdad? Pero resulta que onte chega e nos dan 2 días de prazo para responder, chega do Tribunal de Recursos Contratuais de Galicia, que temos que responder a unha alegación que se presentou contra unha licitación importante que hai aquí, e dannos 2 días porque é o que lle dá a Europa ao Tribunal para responder. Entón, estuvo hoxe todo, bueno, xa se preocupou ante pola tarde, xa estuvo buscando documentación, estuvemos en contacto, que non tiña por que facelo, pero o fixo, porque sabe que é urxente, e hoxe toda a mañá preparando ese expediente, porque é un expediente, o sea, a contestación non é llamando un renglón, un recorte, non ten que facer como ten que facer unha administración, desde a Secretaría, e creo que conseguiu ás 3:30 da tarde enviar Que expediente? É a contratación do alumeado, sabe, do Dux 5000, que temos que ter finalizado, justificado e todo o 5 ou 15 de outubro, o 14 de outubro. Entonces, eso a nos úrsenos, e aparte se nos dan 2 días de prazo, non nos queda outra, porque senón a Europa retira os fondos. Eso é un exemplo, pero eso pasa todos os días. Entonces, o inventario está aí para... Non é tamén, chega ao Concello, la bumba, aí vai para... Non, chega a Secretaría, ten que facer os informes dese inventario e volver, despois facer o trámite que marca a lei, a exposición pública, o vir ao pleno, todos esos trámites que hai que facer. E así, varios expedientes pendientes de que se podan abordar. Non é que non se queira. E eu podo decir incluso de un expediente, eu calculo que vai a estar no mes de... e despois resulta vai a ser o mes seguinte. Pero que é un ano, Non, pero si é un ano porque tardouse moito en elaborar tamén, Hubo que revisarlo moitas veces, veo Alejandro comigo a Santiago, os camiños, cales poñemos, este é do monte ou é da... Bueno, os da concentración parcelaria son fáciles, os viais que están asfaltados tamén son fáciles, pero logo hai outros que non había e que ahora se crearon. Si, en Talla hai un, e en outros sitios tamén. Para que te fruime, e non me sale agora... Zaramagoso tamén. Hai outros sitios que eu sei nos de memoria todos, pero que hai que incluílos. E hai que ir ali e situarlos onde están, que os marque. Que eso está... A min, mira, as persoas que máis lle interesa que eso este feito é a quen ten que certificar que esa obra, unha obra que eu digo que quero facer, o que decimos acordamos facela, ten que certificar que está en terreno público, porque senón non se pode facer. E se non tes inventario, como se vai? Entón, os máis interesados somos os que estamos aquí, os que gobernamos, e tamén os servicios administrativos que se encargan desas certificacións. O informe de Alejandro, a certificación da secretaria. A rapidez, a máxima que lle podamos dar. Paula me pregunta moitas veces, perdón, a señora secretaria me pregunta moitas veces, a ver, con que expediente me pongo? E aí teño que decidir entre urxencias e emerxencias. Difícil, señor Molero? Dicir que son as urxencias hai todas, as que son. Pero hai emerxencias que aparecen. A de onte foi unha emerxencia. E poden aparecer outras, aparecen moitísimas veces. Esa é a dificultade de gobernar. Decidir. Ora, que eu intento cumplir sempre a miña palabra, eso xa o sabe vostede, sempre que me sexa posible. O inventario é... Recordo, cando tomei posesión a primeira vez como concelleira, estaba de secretario o señor Hilario, e dixo que unha regra grandísima que había no Concello, unha tarefa pendente que levaba anos pendiente, era o inventario. Mire vostede o tempo que pasou.
Eu collino o ano pasado, a final collino no 20, o sea, empecé con el no 22, pasou o 23, facendo, elaborando, porque tuveron que vir, me chamaban algunha comunidade de montes que coche mandara eu, que estaban ali polo, pois, o coche da empresa que está facendo, que fixo o estudio dos camiños, e estaba polos da concentración parcelaria, e estaba pasando, non era ningún espía. Todo ese traballo levou un tempo, e agora, despois deso, pasou para poñer na planimetría. Despois convocarnos unha primeira reunión, fomos a Santiago, despois a unha segunda reunión. A Santiago porque eles teñen todos os programas e todo que é moito máis doado velo ali nunha pantalla grande que velo aquí nun ordenador. E agora, pois está, e incluso a empresa me está dicindo, avisade cando queirades que transmitemos isto. Estamos nese punto que depende da administración. Non sei se lle contestei. Vamos, non estou mentindo, estou dicindo justamente a verdade. Onde está? Había máis preguntas? E de as de hoxe. Este é contestado, viste? Que os presupostos non son realistas, garantistas. Cando se fan os presupostos, fanse cos datos que se teñen nese momento. A día de hoxe, por favor, señor secretario, se estou faltando a verdade, quero que me corrixa. Todavía non temos no Concello, desde esa reunión a que foron os compañeros seus e que non poden ir, ninguna liquidación. Ninguna. Entonces, nós temos o que temos, presupostado, pagaremos eso e o demais xa veremos como podemos pagar. Con que? E como? Pero ese problema habilitado nacional necesita... É que todo o mundo pensa que a mancomunidade, que é facilísima de xestionar, manexa 5 millóns de euros, non? E un habilitado nacional é imprescindible, a tempo completo. Eu sei, non? Porque traballei moito na mancomunidade. Ao lado de señalo, porque era ela a secretaria, e sei o que traballou ela. Moitas veces, e hasta que horas, sei, non? Entón, eu sei que é imprescindible. Non se lle dou importancia hasta agora que nos estalla nos morros. E nos vai estallar ben forte nos morros. Porque hai unha nova legislación que dixen desde o principio que iba a pasar, pero non son mentireiras ou non sei que, está aí. Vale? E ese é un problema porque eu non sei, eu non teño moi boa relación coa secretaria que está aí, pero é que estaban sin aprobar as contas do 20, do 21, bueno, non sei exactamente má, non? Do 22, do 23. Sí, varias contas. E siguen. E siguen. É o presuposto sin facer. Entonces, estamos nesa situación que é grave. Non lle quero quitar nada, pero sabe que pasa? Moitos alcaldes, sin ser do meu partido, de outro, e falan comigo e me din que teño toda a razón. Eu levo dicindo moitos anos atrás, moitos. Este é o papel. Vamos a ver. Para que os veciños saiban. Desde o ano 2015 se pideu o primeiro préstamo a Diputación, que era, quitou unha convocatoria, ao mesmo tempo que o pos, no que se podía poner un préstamo para ir facendo obras. Hoxe estou máis convencida que nunca de que todos, bueno, debe ser o 80% ou o 90% de concellos que pediron ese préstamo, están todos aquí, fixemos o acertado. Agora, ainda non está aprobado, non deberá nin utilizar esta información, porque o pleno o tiveron hoxe, vale? E a resolución non chegou ao Concello, pero isto xa tiña fai unha semana. Crearon un pos novo con 4 millóns de euros para toda a provincia, no que nós, que non tiñamos que amortizar este ano nada, que eu podía protestar, pero non, pareceme ben, nós non tiñamos que amortizar nada este ano, nos vence para o ano que ven. Entonces teríamos que empezar a pagar o que nos correspondera o ano que ven, que creo que eran para o ano que ven 46.000 euros. Ahora eles deciden darnos
un post adicional que eu agradezo, por iso estaba tranquila e esperaba, para o que nos corresponde a todos os que temos a débeda, que somos todos estes, máis todos estes, vale? Está aquí, sí, máis todos estes. E estes que están en blanco, todos son os que ve que pouquiños hai, os que non optaron a pedir o goberno. E agora, non optaron. Entonces, agora vamos a pagar, anticipar a cando temos que pagar, que para o ano 32.847,63, que temos que destinar todos estes concellos a reducción de débeda. E para non descompensar aos que non pediron naquele momento, lle dan. E como repartiron isto, para que tamén se sepa? Con criterios POS. Que cando chegou isto, eu tampouco sabía. Repartiuse con criterios POS. Entón, para non sentirse os que non pediron a débeda, pois, marxinación, pois, o que fixeron, perxudicados, era a palabra. O que fixeron é, o mismo reparto, lles conceden a eles, para que invirtan en gasto corrente. Pero eu, facendo unha análise do que son os cartos, penso, todas as obras que están disfrutando os veciños, que se fixeron con eses préstamos, canto costarían hoxe? Sería imposible que os fixéramos, porque valen os proxectos máis do doble. Non as poderíamos asumir, co cual reafírmome en ter os pedidos. Porque, a ver, o que lle dan agora, suponte 54.000 euros aos que non o pediron, con que obra fai con 54.000 euros? Vale, a intereses cero, mañán mismo, se hai unha necesidade no meu concello que hai que abordar, o volvo a pedir. O que máis me costa é recurrir, non temos ningún, o que máis me costa é se puderon amortizar por todos os que tiñamos aquí, que había 600.000 euros cando cheguei, de débeda con entidades bancarias. E prometín eliminala e eliminei. Que xurde algo importantísimo que hai que facer para... e teño que recurrir a un préstamo bancario, pois o terei que facer. Intentarei non facelo, pero non me vou a negar a facelo se podo pagalo, se mo permite a normativa nese momento vixente e se é necesario. Eso, hombre, se é a coste cero, nimo cuestión. Eu pregunteille hoxe que obra do POS complementario vai facer. Ninguna, porque eu mentras non vexa a resolución, aquí teño o POS adicional, que non ten nada que ver con isto, e a maiores este POS que crearon para pagar esa débeda. E logo temos o POS deste ano. Entonces, eu quero velo. O complementario ainda non sabemos, porque dependen das baixas, que fagan outras obras, dependen moitas cousas, o complementario. Mándanoslo pedir e o pedimos. A maioría das veces, pois queda alguna obra sin facer, pero que nós non sabemos eso hasta a resolución do complementario que chega despois da do POS. O sea, non vai chegar agora, vai chegar con posterioridade. Nese momento, se non hai complementario, diremos cales son as que quedan fora. Pero, mentras tanto, eu presentei un complementario que me obligaron a presentalo. Non podo dicirlle nada máis que non teño como nunca lle dixen. E pode ver o cadro se quere velo. Non, teño cadro xa de fai 3 Pois anos. entón, tiña a mesma información que teño eu. Sabe que non é quitar de nada, que é un post adicional, que eles terán 4.000... terán 4 millóns de euros que sacaron de algún sitio para destinalo a isto. E pode que en vindeiros anos non nos sabía a funcionaria que me falou, non foi política, foi funcionaria, que é que se encarga deste tema. Teño o número de teléfono, teño o seu nome, pero é algo co que eu manexo no meu traballo. Dixeronme que era a persona que se encargaba disto e que falase con ele, falei con ele. E teño toda a información que lle acabo de dar, non teño máis. Vale, algunha cousa máis? As preguntas que non contestei, contestareinas no próximo pleno, igual que fixemos, vale? Sí, casi mellor, porque
É que hai unhas persoas... Claro, o fago por Nós eso. estamos aquí porque... O fago por eso.